Atopámonos na iglesia de San Xoán de Furelos, donde os sistemas de seguridade e videovigilancia de Intermax permitirán protexer os tesouros albergados na maior parte das igrexas dos concellos de Melide, Santiso e Arzúa. A parte, a nosa tecnoloxía tamén permitirá digitalizar tamén un pouco o mundo da igrexa, permitindo novos servicios, como pode ser a emisión de misas en directo a través de páxinas web ou incluso confeccionar un calendario para que as campás de todas estas igrexas poidan tocar tamén configurándoas desde unha páxina web ou unha plataforma. Ola, boas tardes, eu son Rodrigo Rúa, cura da diócese de Lugo, ahora mismo encargado, entre outras, da parroquia de San Xoán de Furelos. A través de Intermax, pois, creo que despertou a visión dunha posibilidade de aproveitar as novas tecnoloxías para cousas ben importantes como pode ser a protección deste patrimonio que temos no mundo rural dun xeito tan disperso e ás veces un pouco desprotexido, non? Evidentemente que se presta a moitísimas posibilidades, pero creo que quizá esta é unha das máis importantes que ahora mismo básica no entorno en que nos movemos, non? Un mundo que está quedando prácticamente despoblado e que este patrimonio, insisto, que é a veces moito máis rico do que a simple vista podería parecer, pois necesita dunha protección e evitar espolios que en outras épocas se deron. Evidentemente que outras posibilidades das que nos falaba, en concreto aquí que estamos ao lado do Camiño de Santiago, como é todo o mundo dos peregrinos hacia Santiago de Compostela, pois tamén a eles se lles pode prestar un servicio de acceso á tecnoloxía e ao mundo de internet, e tamén pois, cuestións interesantes como a estadística dos peregrinos que nos visitan, que paran, que comparten connosco pois tamén o seu camiño e a súa experiencia. Creo que, insisto, que se nos abre un mundo de posibilidades e que, en concreto, na prioridade da seguridade, pois que creo que debemos ir dando pasos nese sentido. Pois aquí, desde o Concello de Melide, onde está situada esta iglesia de tanto valor arquitectónico e patrimonial como é San Xoán de Furelos, apoiamos esta iniciativa xuntamente cos concellos veciños de Arzúa e de Santiso. Cuidamos que é unha boa iniciativa para tanto como para dar a coñecer o noso rico patrimonio como para preservalo. E gracias ás novas tecnoloxías difundir toda esta riqueza que temos aquí, como ben dixo antes o noso cura don Rodrigo Rúa. Intermax Technology, chegamos a ti.